Ola, hoxe imos con outro novo xogo de auga. No día de hoxe xogaremos a carreiras de vermes. Vas a mollarte un pouquiño, xa che aviso. Imos ver como se xoga. Hoxe toca xogar a un xogo de auga e, a pesares de que non tes que meterte na auga, vas quedar ben molladiño. O xogo durará un tempo indefinido. Dependerá das destrezas de todos e todas as participantes e da rapidez e da coordinación do traballo en equipo. Para xogar preciso ter posto o bañador, unha bandesa plástica, un balde con auga e roupa de muda. No xogo elimínase a alguén? Non, é un xogo cooperativo. Isto que quere dicir? Pois que todos nos axudamos e sempre gaña o equipo, non unha persoa de forma individual. Como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo de carreiras de vermes. Paso 1. Formamos equipos. Estes non deberían ser de máis de 5 ou 6 participantes. Cada equipo vai competir co outro. Non importa se un equipo ten un xogador menos. Paso 2. Colocámonos. Cada equipo fai unha fila, colocándose un detrás do outro, sentados no chan, coas pernas abertas e ben pegados ao de atrás. O primeiro ten un caldeiro cheo ao carón e unha bandesa na man. A uns 15 pasos hai unha liña marcada no chan. Paso 3. Comeza o xogo. O primeiro da fila colle auga do caldeiro na bandesa e lla pasa para atrás aos compañeiros por enriba da cabeza sen xirarse. Paso 4. Agora son eu o primeiro. O último que recibiu a bandesa debe levantarse e colocarse o primeiro da fila, ben pegadiño ao outro compañeiro, mais, antes de sentarse, debe encher a bandesa coa auga do caldeiro. Hai que ter coidado. Cando nos sentemos temos que poñernos ben pegadiños ao de detrás, porque senón estaremos facendo mal o xogo e teriamos vantaxes sobre os outros equipos. O director do xogo debe controlar que isto non pase.
Paso 5. Repetimos. A partir de aquí, cada vez que un chegue a estar de primeiro, ten que repetir o mesmo ata conseguir o obxectivo. Paso 6. Rematamos. O xogo remata cando todo o equipo conseguiu pasar a liña do fondo con todo o corpo. Que che parece o xogo? Divertido, non? Pois agora tócache a xogar. Máis xogos en profiaracelis.com. Graciñas.